entón a quenda de preguntas. Señora Rey García, ten alguna pregunta oral? Adiante. O 2 de novembro de 2022 se presenta a denuncia no Concello de Padrón sobre o acoso sufrido por unha traballadora realizado por outro traballador do Concello. E o 16 de febreiro de 2023 incoan expediente disciplinario que non chegan a executar. O 13 de xullo de 2023 o Concello, xa con novo goberno do PSOE, solicita a Deputación Provincial que nomee persoal para asumir diversos cargos para a resolución de dito expediente. O 19 de outubro de 2023 a Deputación designa o persoal e o 22 de novembro do 23 remítese as persoas designadas o expediente tramitado, presentando o 14 de decembro de 2023 a recomendación sobre os mesmos. As datas claves son 2 de novembro do 2022, 16 de febreiro de 2023, 13 de xullo de 2023, 19 de outubro de 2023, 22 de novembro de 2023 e 14 de decembro de 2023. O 8 de xuño de 2023, é dicir, entre a apertura do expediente disciplinario e a solicitude da Deputación Provincial do mesmo, a vítima presenta escrito denunciando que non se cumplen as medidas de seguridade para ela, que o acosador ten mobilidade libre e que continúa acosándoa, e pregunta no seu escrito quen é o responsable de ter que soportar esta situación. O 17 de abril de 2024, é dicir, pasadas todas as accións e resolucións oficiais do Concello, volve a presentar denuncia para que non quede no esquecemento o caso aberto de acoso sexual no traballador, que van 2 anos... Un momento, señora Rey. Esta é a quenda de preguntas. Sí. Pois ten que formular preguntas. Para saber que vou a preguntar se necesita saber. Non pode ser unha introducción eterna, ten que plantexar a pregunta. E se lle contestará, se se pode, neste pleno, dado que non está presentada en tempo e forma. Para que non quede no esquecemento o caso aberto de acoso sexual no traballo que van 2 anos e continúan sen activar. Por parte do Concello, o protocolo que está aberto. O 26 de setembro de 2024 presenta a vítima de novo denuncia no Concello pola situación de acoso sexual que non cesa, polos danos producidos no seu vehículo e a situación de tensión e medo constante polas actuacións do seu agresor. O 26 de novembro de 2024 solicita a vítima a través de escrito no Concello que se lle dé traslado sobre a resolución da Deputación Provincial a respecto da súa denuncia de acoso sexual. Pois a estas alturas, 26 de novembro de 2024, o Concello di que non hai nada aínda, que a Deputación está tardando. Por favor, señora Rey, formule a pregunta. Estou formulando a pregunta. Non está formulando. No novo ROM aprobado, cada grupo municipal ten dereito, como máximo, a 10 preguntas. Non hai límite de tempo, en todo caso non poden extender os 10 minutos, certo? Señora Rey, formule a pregunta, por favor. Pois entón estou formulando na miña quenda e no meu tempo estou formulando a pregunta. Vostede está facendo un uso indigno desa... Señor, es indigno, machista. Indigno, por favor, abandone a sala. A resolución provincial... Que esa persoa abandone a sala, por favor. A respecto da súa denuncia de acoso sexual, pois a estas alturas o Concello di que non hai nada aínda, que a Deputación está tardando, a pesar de recoñecer na sinatura do decreto do 16/6 do 26 que a Deputación deu resposta o 19 de outubro de 2023. O 9 de xaneiro de 2025 volve de novo a vítima a solicitar por escrito ao Concello a execución do protocolo por acoso sexual e a documentación remitida por a Deputación Provincial, xa que a esas alturas, novamente, aínda non lle foi entregado nada ao respecto. No pleno do mes de setembro de 2025, o BNG denuncia e fai pública esta situación despois da publicación nas redes sociais do Concello fotos do agresor, o alcalde, a concelleira de Obras e a concelleira de Muller e Igualdade xunto con menores de idade procedentes do IES nunha actividade sobre os ríos. Esta famosa foto, lembrarán. No pleno do mes pasado de maio de 2026, unha vez dictada a sentencia judicial da primeira das denuncias, o 13 de maio de 2026, negaron que esta existira e continuaron a agochar, encubrir e justificar o agresor, ata que non les quedou máis remedio que o 16 de xuño de 2026 asinou o decreto onde suspenden de emprego e soldo o acosador. Para dar puntilla a esta historia rocambolesca, non se les ocurre outra cousa que subir as historias das súas redes sociais a nova da suspensión de emprego e soldo do agresor
con música de foliada de fondo como se algo tivesen que festexar. É evidente que a sensibilidade e a empatía ante este gravísimo caso de acoso sexual que teñen vostedes é cero. As datas e os documentos non enganan. Ocultaron, tergiversaron, mentiron, encubriron, dilataron, presionaron, discriminaron e coaccionaron, todo para proteger o acosador. Esta actitude encubridora cara ao agresor sexual continúa a día de hoxe, que tras a publicación da sentencia sobre a primeira das denuncias, onde se condena o agresor e se confirman os feitos, o Concello suspende provisionalmente nun período de 6 meses de emprego e soldo ao agresor sexual. Tendo en conta que esta sería a medida cautelar que se debería ter tomado ante a primeira das denuncias e de non ser en esta, polo menos ante a segunda e sucesivas peticións de amparo da víctima, consideramos que esta medida é insuficiente e injustificada. Por todo o exposto dende o BNG, solicitamos dúas cousas. Primeiro, o despido inmediato do agresor, pois consideramos, ahora ven a pregunta, non se preocupe. Isto non é unha moción, isto é unha quenda de preguntas. Pero ahora ven a pregunta, non se Vostede non preocupe. pode facer ninguna solicitud. Non se preocupe que ven ahora a pregunta. Pois consideramos que os feitos xa quedaron probados coa resolución da sentenza asinada o pasado 13 de maio de 2026 por un xulgado. Polo que carece de sentido dilatar no tempo marcado no decreto de 6 meses para verificar os feitos e tendo en conta que ainda quedan pendentes as resolucións de outras dúas denuncias, unha polo penal e a administrativa por cuestións laborais, os feitos xa foron retratados por un xulgado. E solicitamos desculpas públicas tanto en prensa como en redes sociales do Concello á víctima polo sufrimento ocasionado en todo o procedimento. E aquí vai a pregunta. Canto tempo teñen pensado o goberno deste Concello de Padrón manter no seu posto de traballo a este acosador sexual condenado por un xulgado do penal do Tribunal de Santiago de Compostela? Bastante grave, e se dixen en repetidas ocasións, que vostede intentara en todo momento utilizar este caso para sacar un rédito político. Mire, lle direi que prefiro que lle conteste a secretaria en canto a todo o procedimento que se levou a cabo e por que se tomou esta decisión ese cese temporal de emprego e soldo de 6 meses, en tanto que se instrúe e se resolve pois o expediente disciplinario, pero que sexa a secretaria, en tanto que garante as cuestións legais deste Concello. Nada, se fixo un decreto para a apertura dun expediente disciplinario, isto non me a dar como instructora, e hai que tramitar o expediente disciplinario. Hai un regulamento que establece o expediente disciplinario e cando vai ser unha proposta de prego de cargos, se fará unha proposta ao alcaldía que será quen resolverá o regulamento. Sí. Un momentiño, ainda non rematou a resposta. Esta é a parte que lle dá a secretaria. En segunda cuestión. Este alcalde asinou ese decreto para cesar este traballador o mesmo día que houve unha sentencia. Evidentemente, hasta ese momento, hasta que hai unha sentencia, pois o que correspondía era tratar este caso como coa presunción que correspondía. Presunta víctima e presunto agresor. Obviamente, onde que hai unha sentencia, pois xa sabemos cales son os feitos probados e, por tanto, se resolverá o expediente en relación a esa sentencia. Pero se cumpriu en todo momento o que era preceptivo en liña co asesoramento xurídico que ten o Concello. O protocolo de acoso tiña unha comisión instructora que estaba formada totalmente por mulleres, nas que non había ningún cargo político, foron as que estableceron as medidas que había que aplicar, que ao menos nós o coñecemento que temos é que se cumpliu, e por tanto eu creo que dentro das posibilidades que tiña o Concello, porque hai que recordar que, ao menos dende que nos chegamos ao goberno, non había medidas cautelares establecidas polos xulgados, se non recordo mal, polo tanto que este traballador tiña total liberdade de movimento, e foi o Concello o que foi máis alá, non habendo medidas cautelares establecidas polo xulgado. O Concello sí adoptou dentro das medidas que podía facelo como empresa
esas medidas cautelares. Entre elas, non a recordo todas agora de memoria, pero que estuvera tutelado en todo momento, que non pudiera coller ningún vehículo só. Despois establecemos tamén un horario de entrada e saída diferenciado, utilizar vestiarios diferentes, en fin, outras medidas. Se a secretaria quere matizar outras máis, pode agregar, pero creo que dentro do que podía facer o Concello, pois foi o que fixemos. Tendo en conta, insisto, que non había medidas cautelares establecidas polo propio xulgado. Agora ben, hasta ese momento, hasta o momento da sentencia, pois non, fixemos o que pudemos a ese respecto. Unha vez que hai sentencia, xa claro, xa temos cales son os feitos probados. E aí sí tomamos unha decisión. E agora, nestes 6 meses, pois se resolverá ese expediente que ten uns prazos, a secretaria os pode dicir, nos seremos o máis dirixentes posibles, pero hai prazos que non podemos saltar. É que ten bemoles o asunto. Ten bemoles. O 22 de novembro de 2023 remítese, é o punto 4 do decreto, asinado o día 16. O 22 de novembro de 2023 remítese as persoas designadas ao expediente tramitado ata o momento e o 14 de decembro de 2023 ambos presentan escrito no que solicitan que se suspenda o expediente en atención ao procedimento judicial iniciado por esta mesma causa no xulgado número 1 de primeira instancia e instrucción de padrón. Correcto? Entón, non hai que abrir o expediente se está aberto. Ten unha suspensión cautelar, aquí o pon no punto 4. De todas formas, eso é con respecto á primeira das denuncias, porque estamos falando de decembro do 23, pero que resulta que a vítima presenta en abril do 24, en setembro do 24, donde comunica unha e outra vez, que o acoso non cesa, que sigue estando acosada e que as medidas que tomaron se lle esqueceu unha moi importante, que é que si a vítima, non o acosador, a vítima quería ir ao baño, tiña que pedir permiso. E era ela a que estaba vixiada en todo momento no seu posto de traballo. Que o señor acosador estivese sempre con un compañeiro é mentira, e o sabe, porque tamén foi denunciado e posto en coñecemento, sobre todo, de ese comité instructor e do CIN, no seu momento, pola propia vítima. Así que ten bemoles que por encima, despois de estar aquí casi 3 anos peleando para que este caso se resolvera e a vítima tivese unha cobertura e un amparo da administración para que traballa, ten bemoles, que veña aquí a decir vostede é o máis feminista e o que tomou medidas que antes non estaban, que tampouco é certo, eran insuficientes, pero algunha medida tomaron na que foran insuficientes, vale? Pero que vamos, e que logo por encima a culpa é do BNG que quere facer desto un arma política para ir en contra de vostede. Non, señor, vostede cando colleu o mando, o bastón de mando da alcaldía, vostede e eu tivemos unha conversa, verdad? Sobre este tema, porque eu quería asegurarme que vostede tivese coñecemento, e estamos falando de xuño do 23. Vostede dixo que sí, que tiña pleno coñecemento deste suceso e destas denuncias de acoso, e quedamos en que íbamos a apoyarnos nun suposto acordo, que vostede despois de reimpón así pensando que, alegando todo e mandando todo para a Deputación Provincial da Coruña, vostede iba a sacarse o morto de encima. Cando a Deputación da Coruña, o primeiro que lle di ao Concello de Padrón é que a Deputación Provincial non ten competencia para resolver ningún problema de acoso entre traballadores de outra administración que non sexa a Deputación. E en todo caso, o que pode facer a Deputación, que foi o que fixo finalmente, foi o designar 2 instructores para axudar e colaborar na resolución dese primeiro expediente. Pero a vítima solicitou en varias ocasións a apertura dun novo expediente porque o acoso continuaba. E vostede, en pleno, lle dixo a esta concelleira cando denunciou que eso se tiña que anexar o expediente xa aberto. Claro, eu vexo que lle están pegando unha bofetada a unha muller e lle abre un expediente. Oye, é que despois colle un puñal e está apuñalando e ti te quedas así e dis, no, é que non podo facer nada porque o xulgado non se pronunciou. Non é unha denuncia que teñes que demostrar. É unha denuncia que a propia vítima demostrou aquí e presentou documentación. E o teñen dende o primeiro comité instructor
da época de Antonio, que foi a primeira denuncia, e presentou probas máis que suficientes de que esa denuncia que ele estaba facendo de acoso sexual era veraz. Non era unha opinión e unha percepción. Era veraz. E, efectivamente, o goberno de Antonio Fernández Angueira non fixo moito. Abreu o protocolo de acoso que abreu daquela maneira, iniciou unhas medidas cautelares pobres e ridículas e que non solucionaron o problema de acoso, porque de maneira continuada a víctima sigue plantando denuncias neste Concello e na Guardia Civil sobre acoso sexual deste señor. Señora Rey, por favor. Así que non veña ahora aquí a grite nada. Mire, por máis que grite non vai ter máis razón. Mire, estamos na quenda de preguntas. E eu, podría darlle moita información, porque eu tamén falei ca víctima no seu momento, sobre precisamente por que si ela consideraba máis oportuno que o instruíra a Deputación, quero dicir que non foi algo que saíra de min, si consideraba mellor ou peor, e falei con vostede, o tema de cesar xa naquel momento a este traballador, e chegamos á conclusión de que mellor era que seguira traballando, porque tiñamos máis... Chegaron vostedes a esa conclusión. Coa víctima. Non insinúe que aquí chegou a acordo con o Benegá. Que chamo a orde por primeira vez. Non ten a palabra. Entón, pois non minta. Señora Rey. Non minta. É que vostede a que está manipulando toda o timing do que acontece. Sí, claro. Tamén manipulo cando xero isto, que ese señor xa tiña denuncia e vostedes sacan unha fotografía con eles e a publican nas redes sociais xunto con menores de edad. Chamo a orde por segunda vez. Señora Rey, chamo a orde por segunda vez. Tamén. De que si teñen que chamar a orde por unha terceira vez deberá abandonar os salones. Pois correcto. Entón, pero non lle vou consentir que minta e que siga mentindo. Está buscando o que quere, pois chamo yo por terceira vez, por favor, abandone os salones. Pois ala, que vas a ter traballo, se vexe. Por lo menos non me lleves para nada. É vostede un mentiroso. Señora Rey, É vostede